Acordo, pois, se fora hoxe, estaban traballando a Anchúa, eu quedei así dentro da porta da fábrica, para dentro, e unha muller pideu un sitio encargado, porque se me daba traballo. Díxome que sí, e xa vou para traballar. Nesta fábrica da Ribeiriña. Traballei moitos anos. Traballou miña abuela, traballou miña nai e traballei eu. E cando empecé a traballar na fábrica non tiña os 14 anos. Pasei en enero e os 14 anos cumplióse o 29 de junio. Tiña falta de traballar. E onde ven polas portas. Daquela non había fartura. Había moita fame. Unha vida moi dura. Empezou a mellorar a cousa, un triganando un peso. O encargado era bastante reto. Era bastante reto. Chamaba a xente de todo. E había que roerlo. E nos íbamos descargar tamén o balandro da casa, folla de lata para o taller. Pois o mecánico que teume no taller e ali estuve moi ben. Eran uns 400 personas, 400 mulleres traballando aquí. Esta fábrica matou moita fame. Dende sempre, a humanidade tivo interese pola conservación do alimento. Tratouse sempre de conservar o excedente da pesca para poder gozar desta fonte de proteína nas partes do ano onde non era posible ir á faena. As primeiras evidencias que temos na Ría de Arousa vinculadas co proceso do salgado do peixe nos remonta 2000 anos hacia atrás, xa en época romana. Temos, por exemplo, evidencias claras na Illa de Arousa, no Grove, e xa máis recentemente detéctanse evidencias dunha posible factoría romana de salga de peixe na illa de Sálvora. Os métodos utilizados para conservar estes alimentos foron basicamente o secado e o salgado, e en menor medida o afumado. Xa hacia finais do século XVIII comezan a instalarse por todo Galicia e tamén, por suposto, na Ría de Arousa unha serie de industriais ou fomentadores, como se denominaban eles mesmos, chegados do litoral barcelonés e xerundense cunha nova maneira de facer as cousas. Introduciron elementos que provocaron un grande rendemento no produto. Introduciron un arte de pesca denominada xávega, que permitía un maior número de capturas. Introducen tamén un novo sistema de salgado, moito máis efectivo, que se realizaba nuns almacéns e que derivou na nosa ría nunha tipoloxía moi característica. E, sobre todo, é fundamental que tiñan xa unha rede comercial onde colocar esa mercadoría que salía dos nosos almacéns, non? Que era a zona levantina. O período que vai de finais do século XVIII a finais do século XIX pódese definir como o século da sardiña e tamén da aparición dos almacéns de salgadura. Isto tivo importantes repercusións económicas, sociais e urbanísticas nas vilas da comarca. De feito, na historiografía chegouse a tildar a moitos destes lugares costeiros de vilas sardiñeiras. A partir de aquí, as industrias de transformados de peixe, que empezaron coa salga e que continuarían posteriormente coa conserva hermética, chegaron a ser nada menos que o primeiro sector industrial galego. As casas fábricas de Salazón adoitan estar ao pé do mar. E teñen unha tipoloxía moi recoñecible. Teñen unha planta rectangular, cunhas dimensións aproximadas de 40 metros de longo por 20 de ancho, e unha división en 3 partes. Nun lado estaría o que se chama chanca, que é onde se localizan os píos ou os lagares, onde se procesaba a sardiña en salmoira.
E no outro extremo estaría o morto, que é a zona onde se prensaba o peixe para que se conservase máis tempo. Despois estaba o claro, un espazo aberto na metade do recinto sin teito e que servía tanto para dar luz como para airear os malos cheiros. A ría de Arousa posiblemente é unha das zonas con maior número de dependencias de salgadura. A expansión da industria da salga foi crucial para a incorporación da muller ao mundo laboral. Eran elas, basicamente, as que manipulaban todo o proceso da salga da sardiña. Quen empezou foi meu bisavó, que se chamaba Tomás Martínez Vilar, que era de Castiñeiras. E este empezou con facendo unha fábrica de salgadura. A fábrica temos noticia que é 1880. E resulta que este home pois veu que os cataláns que estaban por aquí ca salgadura, pois era xente que vivía ben, pois el dixo, pois eu fago unha fábrica, e fixo unha pequena fábrica que era a mitad da fábrica actual agora, non? Aí empezou a facer sardiñas saladas, o que chamábamos aquí arenque. Despois, quen quedou ca fábrica foi un fillo del, levantou a fábrica como fábrica de conservas. Este home, pois, tuvo varios fillos, pero todos solteiros. Era unha fábrica moi antigua, todo de pedra, hasta o chan era de pedra, e despois cheguei a un acordo cas que quedaron, que eran unhas irmás, que de un acordo comprei e reconstruín a fábrica. Pois como había unha cantidad de sardiñas impresionante, que salían á playa casi, entón, pois a xente montaba empresas de sardiñas. Saliron despois transportes, carpinteiros, entón, é unha cadena todo, é unha cadena. Era o que lle daba vida a este pueblo. E teñe moito valor, aquela xente que fixo eso ten moitísimo valor. Estábamos toda unha hilera de xente, a mesa toda de largo, todo mulleres. Había unha señora que estaba picando ancho na esquina da mesa, eu pasaba pola esquina da mesa. Dixeme, encarreseme a camiña, meniña. Tes pan? Teño. Trae cá. Collía o cacharro do aceite, que era aquele aceite que costaba moito. Mollábamos o pan e viña, vaite, come un aceite. Miña menina, come un aceite. E como, bueno, comíanos de todo, meu fillo, comíanos o que podíanos comer. Pechugas de bonito, sardiña fresca, que viña cando salía dos tostadores fresquiña, comíase de todo. Mirabas onde está un carjado, anda por alá, bueno, pois comías. E máis cando chovía, viñanos un saco de caparucho pola cabeza, tapando a cabeza, e iban cantando. Eime de casar con vello, eime de fartar de rir, poñele a cama no aire para non poder subir. Non poder subir, ai sube que me voy, al carro carretero, ai sube que me voy, al carro que me muero, morena por ti. As conservas herméticas xurden na década de 1820. É un invento francés, é un gran avance na conservación de alimentos, de todo tipo de alimentos. En Arousa Norte temos constancia de unha das primeiras fábricas pioneiras en Galiza, que é a do palmeirán Lázaro Fernández Seoane, afincado na Pobra. A conserva galega beneficiouse da primeira crise de sardiña en Francia. Eso ocorreu na década dos 80 e a principios do século XX houve outra crise nesa zona. Aí arranca o boom do sector conserveiro en Barbanza. Nesta primeira etapa son casi monoproducto de sardiña e ademais tecnificouse a pesca desta especie. O litoral marítimo do Caramiñal era o cuarto centro productivo de conservas de toda España. O que fai singular ao barrio dos Areos do Caramiñal é que nese espazo concentráronse en un primeiro momento fábricas de salga e nun segundo momento histórico fábricas de conserva. Barrio industrial e barrio residencial. Aínda hoxe consérvanse dúas boas mostras desas vivendas burguesas. Das edificacións industrial tan só chegou ata nós as naves de
Gasset. Esta fábrica, que logo foi o aserradeiro de Chourrou, é un importante vestixo de patrimonio industrial. A fábrica máis importante de todas as de Arousa Norte foi a fábrica da Ribeiriña de Don Andrés Díaz de Rábago. Desde 1911 hasta 1936 dou emprego a case 1000 obreiras. 8 ou 9 de cada 10 empregados nunha conserveira eran mulleres. Sin mulleres non hai conserva. As Rías Baixas tamén padeceron crisis biolóxicas na que a sardiña desapareceu das rías. Foi catastrófica para o sector? Non. Entre outras razóns porque xa estaba consolidado e, sobre todo, porque botouse man de outros recursos das nosas rías, como foi o marisco. A Gran Depresión, que é consecuencia do crack do 29, afectou a todas as economías mundiais. España non foi excepción. Que ocorreu co sector conserveiro en Galicia? Adaptouse bastante ben porque durante a Segunda República incrementáronse os salarios. Isto supuxo que se incrementase a capacidade de consumo. Por primeira vez, a conserva galega vendía tanto para o mercado interior como para o mercado internacional. Durante a Guerra Civil e a inmediata posguerra, os anos da autarquía, hubo un rexurdimento das fábricas de salga debido á escaseza de folla de lata e de aceite. Todo o que sei do mundo da salga e da conserva chegoume por meu pai, Ramiro Villoch. Moitas das cousas que el estaba plasmando no libro eran imaxes que el tiña na súa retina porque as viviu cando era neno. Os meus antepasados chegaron de Cataluña, algúns deles de Blanes e outros de Lloret de Mar. Meu pai era descendente de cataláns por 3 das 4 costas, co cal eso dá unha idea da endogamia que había nas familias. Por eso se preservaron os apelidos ata o momento. Chegaron a Pobra na primeira mitade do século XIX, estableceron os seus almacéns en distintos puntos, non só na Pobra, que tiñan un en Laxe Cabío, tiñan outro en Ribeira, que foi o da Cobasa, abriron outro na illa de Ons. Abriuno unha señora da familia que para nós na familia é un referente, Joaquina Gelaber, casada con José Antonio Villó, quedou viúva con 8 fillos e o que fixo foi seguir ela cas rendas dos negocios da familia. Tiñan grandes barcos para exportar a puntos distintos non só da península, senón tamén de Europa, como Italia, Francia e demais. Facían falta moitos máis pescadores para unha empresa basada no peixe que o que había ata o momento, que máis ou menos era de autoabastecemento. Tamén facían falta carpinteiros de Ribeira, xa que, ademais das dornas que xa había, agora se construían grandes barcos para exportación, toneleiros, redeiras, traballos para a limpeza do peixe. A industria salazoneira e conserveira do Barbanza deixou unha impronta en todo o territorio, principalmente pegado á costa. Un patrimonio industrial de un valor incalculable e que non podemos deixar caer no olvido. Arredor do ano 50 comeza o cultivo de mexilón nas bateas e os empresarios da conserva de Arousa sumáronse rapidamente a esta iniciativa, chegando a xestionar o 25% das concesións. Os motivos que conducen aos conserveiros a asumir esta novidade do cultivo de mexillón foi a posibilidade de incorporalo á actividade conserveira e así optimizar a súa capacidade de produción, reducindo os períodos de inactividade nas fábricas, algo importante, así como para diversificar esa produción. A partir do ano 1960 comeza unha recuperación importante das exportacións da conserva, incrementando fortemente a produción, sendo as principais especies elaboradas en volume as anchoas e as sardiñas, e tamén os túnidos en canto a peixe, e por suposto en canto a moluscos o mexilón. O século XIX e a primeira metade do XX foi o século da sardiña. A partir de aí
quen se vai a facer coa coroa, digamos, vai a ser os túnidos, o atún e o bonito, a partir dun determinado momento, e incluso ata agora vai a ser o peixe con maior repercusión no que a conserva, e desprazándose un pouco a que sempre foi a gran sardiña, non? As vilas costeiras da Arousa, polo menos algunha delas, tiña que ter un monumento á sardiña, porque a sardiña quitou moita fame e durante moito tempo. Gracias ao desenvolvemento da industria da salazón e da conserva, e tamén, por suposto, do arrastre que supuxo esas fábricas na pesca. Eso fixo realmente que moitas vilas pesqueiras cheguen a ser o que son. Toda a vida traballando, a verdade. Aquí na conserva, e despois traballei na descurís. E despois fui para as bateas. E así foi a vida. Tuve todo de menos cando anduve na fábrica, os anos aqueles que botei, os hermosa. Traballei, caseime, prosperamos bastante, dio o paje. Estou satisfeita, se estou. Lleva la